Hola, buenas tardes. Son José Pérez, o vicedirector del Conservatorio de Música Manuel Quiroga de Pontevedra. Quero convidarvos a todos a charla coloquio que daremos o vindeiro mércores ás 10:30 PM para falar de empregabilidade e darvos a miña visión das saídas profesionais que teñen os instrumentos das bandas de música, sempre desde o punto de vista da docencia nos conservatorios, pero internamente sempre relacionados co mundo das bandas de música, do cal saímos todos. Moitas gracias pola vosa asistencia.